Hola a todos, hoxe vamos a ter unha entrevista con esa profesora de Educación Primaria, Natalia Piñeiro, que fixo un proxecto co seu alumnado e ganou un premio por el. Entón, comezamos as preguntas. Como se che ocurreu este proxecto? Pois mira, a min gustame moito investigar e probar na casa, ademais teño moitos libros na casa pois de técnicas artísticas, de libros de primaria de educación artística, entón pois eso, fun mirando, fun probando, eu antes de facer os proxectos coas nenas e cos nenos, os probei na casa, entón iba un pouco ensaio erro, iba probando, pois isto funciona, pois isto se o fago así, a veces equivocándome eu, era como salía o resultado, e así, fun probando, fun tendo en conta os intereses dos nenos de terceiro e de cuarto, que onde o fixen, as cousas que lles gustan, e así un pouco probando na casa, pois ocorreuseme o proxecto. Por que escolliches a Frida Kahlo e Henri Matisse como principais figuras artísticas do teu proxecto? Pois mira, porque parecíanme dúas figuras moi distintas. Por un lado, Henri Matisse, que é un autor que xa non está, era francés, e gustaballe moito todo fantástico, pintar con cores moi vivos, e sobre todo na última parte da súa vida, gustaballe moito a natureza. Entón, centrábase en facer composicións de flores, de algas, de animais, entón eu centreime nesa parte de colores vivos e de formas un pouco estrambóticas, non era nada formas normativas. E logo, pola outra banda, Frida Kahlo, a parte da súa grande obra, gustame moito os valores que ela representa, a súa loita pola igualdade, polos dereitos das mulleres, e parece moi importante ter esos referentes nos nenos dende tan pequeniños. Que supón para ti este premio? Home, é un recoñecemento moi grande, porque eu empecé a dar clase o ano pasado, que veía a carrera fai 2 anos, entón é como un recoñecemento de vale, Natalia, estás facendo ben as cousas, a min gustame moito probar, esforzarme e dar todo de min, entón é como un recoñecemento para min e para os nenos tamén, que están moi contentos de porque o premio non é só meu, dos nenos tamén. Crees que os teus alumnos disfrutaron facendo o proxecto? E por que razón? A ver, eu penso que disfrutaron moito porque é un pouco romper coa normalidade, non? Ao final o sistema educativo que temos é estar sentados, o profesor enfrente, e tamén por mor da COVID, pois estar separados, non poder xuntarse, entón isto, o feito de darlle a voltas mesas, e pintar descalzos, pintar coas partes do corpo é unha maneira de romper moito a rutina, e tamén gustalles moito porque o fixemos dunha maneira moi interdisciplinar. Eu mesturei a asignatura de plástica con inglés, con matemáticas, entonces viron como un sentido a o que facían en matemáticas sírveme para plástica, sírveme para inglés, utilizo o meu corpo, entón penso que disfrutaron moito rompendo esa monotonía. Estás a organizar algún outro proxecto ou tes algún en mente? Sí, para o terceiro trimestre, a ver, o que quero facer é este proxecto modificalo un pouco, porque sí que é verdade que a miña idea inicial era facelo moito máis ao grande, pero pola COVID pois o tiveron que facer en parellas ou dun en un, entón neste terceiro trimestre vou non volver facer no patio un pouco a grande escala, en vez de por parellas pois toda a clase xunta, ao aire libre, e así, é como o proxecto pero un 2.0 un pouco renovado. Tes algunha preferencia organizativa en canto ás materias que impartes clase? Pois mira, eu imparto religión en toda a primaria e plástica, sección bilingüe en terceiro e en cuarto. E o que me gusta moito con estas dúas materias é combinalas, porque sí que é verdade que a religión en primaria é un pouco como un conto, todo moi fantasía, entón valome moito da plástica para facer moitas cousas manuais. Por exemplo, agora estamos facendo un proxecto plástica, religión e inglés sobre a Pascua. Entón, a Pascua en religión falamos do sentido que ten a Pascua para as persoas que somos católicas. En plástica estamos facendo ovos en 3 dimensións. En inglés, como a tradición é ir escondendo ovos de chocolate, bueno, os nosos son de cartón, pero polas casas, pois os nenos de terceiro e de cuarto vanlle esconder ovos en 3D aos nenos de primeiro e segundo. Entón, intento mesturar moito esas dúas materias porque para os nenos ten moito sentido, entón gustame así combinalas. Se tiveses que describir a trayectoria deste proxecto e o resultado final nunha soa palabra, cal sería? Eu creo que emoción, porque a min, ou diversión, a min gustame moito que os nenos se emocionen e se divirten aprendendo. Entón eu penso que se traballamos sempre desde as emocións, e sobre todo en nenos e nenas tan pequenos, sempre queda emoción, todos lembrámonos de algún momento así super emotivo nas nosas clases en educación primaria, pois eu intento que comigo os nenos e nenas teñan eses sentimentos, desperten sentimentos, a veces bons, a veces malos, pero sobre todo sensacións e emocións. Eu penso que é a palabra que saliu nese proxecto.
Cales son as figuras artísticas que máis admiras e o porqué? Pois mira, principalmente as dúas que escollín, porque é eso, creo que hai moita contraposición de a realidade, sobre todo Frida Kahlo, aparte dos seus valores, como dixen, as súas pinturas eran en base ás súas experiencias, non? E logo, pola contra, Henri Matisse era todo un mundo idealizado. Entón, gustame moito estes dous autores, sobre todo para traballar en primaria, e tamén un que traballaremos no terceiro trimestre, que se chama Piet Mondrian, que tamén gustalle moito innovar os colores vivos, a mestura de cores, de formas, como en primario vimos todo así como un pouco maxia e mundo irreal, pois creo que esos tres referentes son... Identificaste con algún pintor ou pintora? E por qué? Hombre, a min, a ver, son un pouco pesada con Frida Kahlo, a ver. Na realidade na que estamos hoxe en día, xa me gustaría identificarme con ela, pero sí con moitos dos seus valores da loita pola igualdade, dos dereitos que temos as mulleres, de romper os estereotipos, sí que gustaríame algún día parecerme a ela, pero sí que os seus ideais os teño moi calados no meu ser. Como valoraron os nenos esta actividade? A ver, gustaronlle moito porque, a ver, non por desprestixiar as demais materias, pero viñan de matemáticas, de estar sentados e de repente cheguei eu, sacamos os zapatos, damoslle a volta a cadeira, colocamos así as mesas, pintamos cos dedos, aos nenos e nenas todo o que rompa a monotonía e a rutina encántalles. Entonces, sí que é verdade que este tipo de proxectos de pintar descalzos, de axudarse entre eles e de... Eu traballo moito as cousas irreais, de feito a composición final foi un campo de flores, pero flores extraterrestres, o sea, estrambóticas, entonces eles gustalles moito porque viven nese mundo un pouco irreal. Entón sí que é verdade que o resultado foi moi positivo. Bueno, e para finalizar xa, que é o que máis che gusta do teu traballo? A ver, é que ao final traballar con nenos e nenas é moi gratificante. Sí que é verdade que a veces chegamos a casa pois moi cansados ou agobiados de isto saiu fatal, pero logo es que os nenos dan todo de sí, o sea, comparten todo con nós, non só material, senón sentimental. Entón, ábrense a nós e é que eu creo que é das profesións máis gratificantes que hai. Entón, traballar con nenos, o mellor. Bueno, pois moitas gracias. Nada. Un aplauso.